Eu creo que os conflitos que vimos de ver, que son moi, moi ilustrativos, non? Acoso laboral, defensa do posto de traballo, despedimentos, suba o intento de ter unhas condicións de traballo dignas, e eu creo que aqueles que din que a loita de clases xa desapareceu, a ver se un día nos din donde, non? Porque gustaríanos ver esa sociedade donde a loita de clases non existe. Desgraciadamente, imos ter que conquistala, pois sigue estando moi presente, non? Eu creo que corren realmente tempos moi difíciles para a clase traballadora e as clases populares en xeral, pero corren tamén tempos moi difíciles para a xustiza social, para a solidaridade, para a soberanía dos povos, para a paz. Corren tempos moi difíciles porque quen se está a reforzar é un capitalismo cada vez máis salvaxe. Estás a producir unha enorme concentración e centralización do poder económico e político, estás a camiñar cara a un modelo de sociedade profundamente inxusta e antidemocrática, un modelo de sociedade donde os propios cargos políticos están a ser diseñados ou postos directamente no seu cargo directamente polo capital financiero. É difícil xa hoxe en moitos casos distinguir cando falas con xente que ocupa determinados cargos políticos de responsabilidade, determinados gobernantes, se estás falando cun representante político dun executivo do goberno ou estás falando cun executivo dun grande banco de investimento, non? É xa difícil distinguir entre unha cousa ou outra. E non é xa fácil tamén ou difícil ver como por razóns de intereses económicos e xeoestratégicos, pois as grandes potencias imperialistas invaden, derruban gobernos e toman o poder en función dos seus intereses. Por lo tanto, estamos en tempos moi complicados para todos e todas nós. Desde o inicio da crisis económica, por parte da CIGA, plantexamos xa abertamente un debate, non? No sentido que nós entendíamos que era preciso que a sociedade asumise que tiñamos que dar a loita por un novo modelo económico e social. Nós sabíamos que aquí o que estaba en crisis, é dicir, o sector financiero, a crisis do sector financiero que arrastrou a esta crisis económica de carácter mundial, bueno, iba máis alá do que era un error ou unha mala xestión por parte de 4 executivos de un banco, por moi importante que fose, non? Detrás disto existe unha crisis dun modelo económico, dun modelo que pretende ou que pretende venderse como un modelo importante, que intenta buscar o seu futuro pola vía de fomentar unha economía profundamente especulativa, por xenerar cada vez maiores desigualdades sociais, por explotar cada vez máis a clase traballadora, por transferir recursos da clase traballadora e recursos públicos precisamente ao capital, por xenerar máis desigualdades, por desregular todos os mercados, tanto os mercados de bens, como os mercados financieros, como os mercados laborais, é dicir, todo un modelo económico que é claramente inxusto e antidemocrático. Eso é realmente o que está en crisis, por eso nós desde o principio falábamos tamén que ou conseguíamos crear unha correlación de forzas favorable á maioría social para conseguir que os gobernos levasen adiante un tipo de políticas que encamiñasen ou orientasen un novo modelo económico e social moito máis xusto, moito máis solidario, donde dereitos básicos para a población, como o dereito do ensino, o dereito á saúde, o dereito a un posto de traballo, o dereito á vivenda estuveran garantidos, ou senón íbamoslo ter realmente moi complicado, porque estaba claro que aqueles que detentan e siguen a detentaban antes da crisis económica e siguen a detentar o poder en esta crisis económica, estánse a beneficiar da situación e non iban a facer absolutamente nada por mudar as políticas e por levar adiante políticas estructurales que fixeran posible outro modelo económico e social diferente. Bueno, e a realidade vemos que
encamiñouse hacia esta parte máis negativa. Todas as políticas que se están a facer polos diferentes gobernos, no seu momento, por parte do PSOE, nestes momentos por parte do Partido Popular, son políticas de carácter estrutural que teñen como finalidade fundamental afondar aínda moito máis neste modelo de capitalismo neoliberal, afondar aínda moito máis nun reparto desigual da riqueza, en concentrar cada vez máis o poder económico e o poder político nunha minoría que nós definimos como a oligarquía financiera. Todas estas políticas, todas estas medidas levan fundamentalmente esa orientación e non son medidas que se fagan de carácter de tipo coxuntural. Son medidas que pretenden permanecer. Non só pretenden precarizar as condicións laborais e transferir recursos públicos e recursos da clase traballadora ao capital e incrementar os beneficios da banca e das grandes empresas, senón que pretenden, ademais, crear unha situación de cara ao futuro de debilidade da clase traballadora a través precisamente de desregular as relacións laborais, de individualizar as relacións laborais, de poñernos moi difícil o que é a contestación social e poñernos moi difícil o que é a organización da clase traballadora e, por tanto, de fortalecemento das organizacións sindicais para poder confrontar estas medidas tan antiobreiras, pero sobre todo de cara ao futuro, para ter capacidade de pôr en cuestión este sistema e poder dar a batalla con garantías na conquista de modelos económicos e sociais máis xustos e máis favorables á maioría social. Isto realmente é o que está detrás deste conxunto de medidas promocionadas por organizacións de carácter internacional, organizacións como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central de Europa, a mesma Comisión Europea, pero que despois se encargan de executar en cada un dos Estados aqueles partidos políticos que están ao servicio deses intereses da oligarquía financiera. Pois ben, ante isto, compre que fagamos un traballo importante de transmitir este debate á sociedade, de crear conciencia, de transmitir ideoloxía aos traballadores e traballadoras, de facerlles ver que é necesario organizarse, que é necesario pelexar, loitar por outro tipo de políticas, que é posible facer outro tipo de políticas, e nós temos plantexado a moitos níveis outro tipo de políticas que sí axudarían a salir da crisis económica, pero axudarían a salir da crisis económica desde unha perspectiva favorable aos intereses da maioría social e non o que se pretende que as actuales políticas, que se pretende precisamente salir da crisis económica a custo precisamente da maioría de empobrecer aínda moito máis as clases traballadoras. Bueno, isto foi o que orientou e sigue a orientar o noso traballo sindical, isto foi o que nos levou a levar a pórnos ao frente de numerosas loitas en defensa do posto de traballo, isto foi o que nos levou no seu momento a convocar a folga xeral do 29 de setembro de 2010, a folga xeral pola reforma das pensións do 27 de xaneiro de 2011 e esta mesma orientación, esta mesma visión do que hai que facer nestes momentos é o que nos levou a convocar a folga xeral do 29 de marzo. Que é ben decilo, é ben decilo, e máis é ben decilo como galegos e galegas que tendemos a andar pois de humildes e cada que a cabeza agacha polo mundo adiante, que quen promovimos, os primeiros que lanzamos a idea da folga xeral para finais de marzo en todo o Estado, foi a CIGA e foron outras organizacións. E foron outras organizacións sindicais as que se terminaron sumando a esta convocatoria de folga xeral e parece ser, según a nosa información, que finalmente tamén as dúas grandes centrales sindicales estatales, Comisión e UGT, finalmente vanse sumar a esta convocatoria do día 29 de marzo. Por primeira vez, o sindicalismo nacionalista terminamos marcándolle o sindicalismo estatal, tamén no ámbito do Estado,
porque nas respectivas nacións donde actuamos xa lle temos marcado camiño en reiteradas ocasións, tamén desta vez a nivel estatal fomos nós quen lle marcamos o camiño a seguir e intentar que dunha vez por todas rompan ca súa política permanente de pacto social, de colaboración co poder e de traición aos que son os intereses da clase traballadora. Pois ben, compañeros e compañeiras, pola miña banda nada máis, animarvos a seguir a traballar para que a folga xeral do 29 de marzo sexa exitosa, pero tamén co firme convencemento que esta reforma laboral ima os ter que combatila despois do 29 de marzo, día a día, empresa a empresa, convenio a convenio, se queremos que o poder non consiga finalmente impor unha reforma laboral tan dura que tira abaixo todo o que viña sendo o modelo de relacións laborais ata agora vixente e pon claramente a normativa laboral ao servicio dos intereses da patronal. Moito ánimo, adiante, estamos no bon camiño.